que esto non é un teatro, que isto é un parlamento. Ben, precisamente porque eu sí que respeto as institucións e respeto a política, e polo que dixen o que dixen. Mire, eu creo que a política é unha das actividades máis nobles que hai, e tanto eu como o meu entorno sempre tivemos a sana costumbre de participar na política, non? E dendo máis cercano temos como obxectivo principal desterrar deste país prácticas que víamos cotidamente por parte de moitos representantes do Partido Popular, que é a cuestión de que si eres amigo dun alcalde, dun presidente, dunha diputación do Partido Popular, podes ter emprego e senón tes que emigrar, e non me parece unha cuestión baladí. E eu o que fixen foi relatar unha realidade, unhos feitos, e se os feitos ofenden, o que ofenden son os feitos, porque os feitos son moi graves. Os feitos son moi graves. Señor Sánchez, trate de centrarse no tempo. Respeto máximo, respétense vostedes. Respeten vostedes a democracia. Exixen responsabilidades. Exixen responsabilidades no seu partido e no seu goberno. Eu non consentiría que nun goberno... Bueno, si lles parece normal... Por caso, señor Sánchez, céntrese no tema do debate. Me pediu respeto. Porque ten vostede dous avisos, ademais. Estou explicando, cando el pide respeto, estou respetando, non insultei a ninguén. Non insultei a ninguén. Estou contestando porque eu sí que respeto as institucións. Ben, xa vexo que é un tema que molesta moito. Debería desmolestar moito máis, moito máis, moito máis. Xa debía de molestar. Vamos a falar do tema. Sí. Ben, pois xa no concreto. Xa no concreto. Señor consellero, empezando polo final. Vostede di que para proteger os consumidores. Non lle entendín o argumento. Non entendín o argumento. Mire, vostedes poñen 25 vatios por metro cuadrado de parcela neta. Eu polo que eu sei, pero explíquemo se non. Agora había un real decreto que regulaba os dereitos da acometida, dereitos de extensión, artigo 44-45 deste real decreto, que decía que a compañía eléctrica non pode cobrar en solo urbán, que é o que vostedes falan, se o suministro é de 50 kilovatios en baixa tensión ou 200 kilovatios en alta. Entón, o que vostede pode dicir claramente é que, evidentemente, as empresas nos polígonos industriais que se dediquen a unha actividade mínimamente industrial van ter que pagar máis do que estaban pagando. Bueno, entón explíqueme, porque eu creo que en calquera actividade industrial eses 25 vatios por metro cuadrado de parcela neta fanse bastante poucos polos cálculos que eu teño feito. E que, polo tanto, están a asumir un coste que antes non tiñan. Son os datos que eu teño. Real Decreto 1955-2000, 200 kilovatios en alta, 50 kilovatios en baixa tensión. Estou pedindo que me expliquen. Estou pedindo se isto non vai supoñer un coste maior para aqueles empresarios que se instalen nun polígono industrial e queiran ter unha acometida, porque eu, a verdade, que me sorprendeu bastante esta medida, que para min vai supoñer un novo custe para ditos empresarios. Vostede falou tamén da concreción dos datos. Bueno, vostede tamén podía concretar algunhas cousas moito máis. Vostede dixo que Galicia era a sexta comunidade autónoma en investimento e innovación. Me pode citar a fonte deses datos, señor conselleiro? Porque eu os que teño do Instituto Nacional de Estadística e do IGE non din eso, ao contrario, din que desde que vostedes gobernan Galicia baixou postos no ranking de comunidades autónomas e en ningún caso está de sexta. Pero cite vostede de onde saca eses datos. Vostede tamén falou do sector lácteo. E, hombre, sabe canto leite se produce neste país, señor conselleiro? Que é o 40% da producción láctea do Estado. Sobre 2.700 millóns de toneladas de leite. E vostede, como medida estrela, que según teño anotado, dixo, xa temos un caso de éxito, un caso de éxito é un proxecto de la Surgal e ICOS, que se acaba de poñer en marcha, non sei por que un caso de éxito, de 2,6 millóns de euros, e a Xunta aporta 1,9. Esa é a súa resposta á situación
de falta de proxectos industriais que den saída ao sector lácteo galego, señor conselleiro. 1,9 millóns de euros. Despois de que vostedes teñan tirado 8 millóns de euros de préstamos participativos de Xes Galicia en alimentos lácteos, e me podo decir nesa cacicada, ou tamén unha falta de respeto, de colocar a un teniente alcalde e un alcalde do Partido Popular a xestionar unha cooperativa que en 2 anos deixou un burato de millóns de euros. Non sei se se pode decir cacicada tamén. Ben, entón, se esa é a súa aposta pola industrialización do sector lácteo, la Surgal Masicos, que seguramente esa e outras máis pequenas son iniciativas moi loables, pero que en ningún caso poden ser unha solución estratégica para o sector lácteo. Vostede tamén falou de que multiplicaban por 7 os orzamentos das políticas para aforro enerxético. Claro, cando escoitamos que multiplican por 7 algo, xa nos saltan as alarmas. Claro, pero o resultado final de multiplicar por 7 son que agora se van a orzamentar 16 millóns de euros. Claro, e entón xa nos damos conta como é tan fácil multiplicar por 7, porque o esforzo de investimento anterior era ben cativo. Tamén falou vostede dos parados de longa duración. Tamén concretemos, mellora e fomento da empregabilidade é unha das partidas que menos medra dos seus orzamentos. 3 millóns de euros, de 50 pasa a 53. Esa tamén é a gran aposta, ademais de non decir en que liñas vai a traballar. Donde lle vai dar emprego ás persoas de maiores de 45 anos, moitas delas sin formación e que veñen do sector da construcción? Despois de 7 anos, vostedes non saben que aí teñen un problema concreto e cales son as liñas que van a traballar con esa xente? Ben, con eso sí que é política, non? O sea, decir, que van a facer, e evidentemente non é unha das apostas fundamentais da súa consellería, posto que das medidas que menos medra no orzamento. En canto a plurianualidade do IGAPE, casi seguramente vai contestar o señor Losada, pero claro, cando se encadenan varios anos de execución de 22, 23 e que non superan o 30%, claro, xa dá tempo a ir completando algunha plurianualidade, non? E entón, eu eso sigo sin entendelo. En resumidas, entón haberá que cambiar o criterio para que nos poidamos saber, cando lemos un orzamento, si se está executando ou non. Porque se a nos vemos na conta xeral execución un 22%, non nos dá un dato entón fiable do que se executa. E entón temos que vir aquí sin saber o que se executa ou non. Pois que nos den un criterio máis claro en tal caso. Nos creemos que é unha maneira de evadir a rendición de contas que ten que vir vostede e de asumir a crítica da falta de execución do IGAPE pola paralización do mesmo. Claro, cando fala de resolver os problemas de financiamento, e estamos falando dunhas cantidades de, creo recordar, de 60 millóns de euros, de 40 millóns de euros, perdón, pois creo que con eso non se soluciona. Se solucionaba tamén cunha aposta mellor da que fixeron vostedes polas caixas de aforro. Vostede tamén obviou falar do sector eólico tamén, un dos grandes éxitos do goberno Feijóo, chegar e paralizar un sector, destruir emprego e non ter visos de saída da crise. E me gustaría tamén, ainda que seguramente me diga que non é cuestión dos orzamentos, pero a ver que teñen pensado facer vostedes co goberno central en relación ao Real Decreto do Autoconsumo. E tamén, se me pode contestar a unha pregunta que deixou sen contestar, porque se lle esquecería, de por que non se consultou coas universidades unha das medidas que se incorporan na Lei de Medidas Fiscais e Administrativas, creo que o capítulo 41 de aplicación xeral do dereito privado aos contratos de promoción, xestión e transferencia do coñecemento, seguindo para nós un copia e pega da Lei do Estado, con todos os respetos, pero que por que non se contou ca opinión das universidades para esta medida que profundiza na mercantilización e na fuxida do interés xeral da investigación deste país. Señor Sánchez, remontou. Gracias. Señor Losada, 9 minutos tamén.